Benvidos e benvidas a outra conversa máis do Orgullo Galego. Esta é xa a primeira conversa do ano, pero, bueno, aínda que empezamos a mediados de mes, estamos aí traballando xa para unha serie de conversas centradas no Entroido. Van ser as cuartas xornadas do Entroido que faremos ao longo do mes de febreiro e que, bueno, agardo que vos guste, que vos interese. E, ademais, non sei se notastes que xa dende o anterior directo, creo que foi, por fin diversificamos a emisión. Antes era exclusivamente no Twitch, agora é tamén polo YouTube, e, bueno, tamén agardo que serva un pouquiño pois, para poder chegar a máis xente, que estas conversas pois tiñan máis suceso. Hoxe, como sabedes, temos o antropólogo Rafael Quintía, con quen vamos a falar deste libro que temos aquí, o Dicionario dos Amuletos Galegos, pero é unha persoa que xa estivo en anteriores ocasións pois, para falar sobre todo a cuestión asociada a defuntos, San Xoán, Nadal, etc., e que tedes subida no YouTube e tamén en iVoox e en Spotify en formato podcast, que podedes ver ali o igual que o resto de conversas, non? A idea un poquinho pois é poder coñecer máis sobre este dicionario de amuletos galegos. Vamos falar un pouquiño do seu contido, como se orixinou a idea, bueno, deste libro, futuras presentacións, onde poder mercalo, etcétera. Tamén pois, falaremos algúns dos principais amuletos, talismáns, etcétera, que é un tema moi interesante, a verdade. E como sempre, dicir que se tedes algunha pregunta, pois podedes deixala polo chat, ireina incorporando a medida que vamos facendo as conversas. Nada máis, vamos a darlle paso, entón, e vamos a comezar esta conversa. Moi boa, Rafa. Hola, que tal? Que tal? Bueno, darche a benvida unha vez máis, aínda que xa comentaba antes, non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que estás aquí. Esquecía tamén comentar antes que tamén, bueno, estiveras o ano pasado polas xornadas Entroido aí falando un pouquiño do Entroido de Soutomaior, que hai se non me equivoco, non?
un proceso de recuperación do que de ti fixeches parte, bueno, segues facendo parte, non? Sí, certo. E nada, como comentaba hoxe, vexo que segue entrando a xente, hoxe vamos a falar deste libro que é o Dicionario de amuletos galegos que tedes por aquí, Obxetos e poder da cultura popular, aínda que, lóxicamente, non vamos a debullar todo o contido que hai dentro, e que tamén sería imposible facelo nunha conversa duns minutos, non? Sí que vamos a poder, pois, un pouco aí crear, iba a dicir, como se di hoxe en día, ese hype, pero non quero dicir, entón, crear, bueno, pois ganas na xente que nos está a ver, pois para poder logo mercalo. Entón, para comezar, sí que, voltando un pouco, pois, ao principio de todo, como xordeu, pois, a idea deste libro, non? Un pouco, pois, entendo que xa ti previamente traballabas este campo, non? Isto entendo que é o resultado dun traballo de moitos anos, non? Sí, bueno, é algo que se foi fraguando, como que sabes, outros compañeiros, os meus campos de investigación principal, de estudo no medio da antropoloxía galega, todo o que ten que ver co mundo do patrimonio material, das crenzas, mitoloxía, etnomedicina, no? Religiosidade popular, entendida no concepto amplo, no? Aparte tamén o entroido. Entón, claro, non medicina, maxia, religión, van da man, non? Inicialmente. Así que eu empecé a estudar este tipo de cuestións por unha curiosidade persoal e familiar, non? Porque eu desde sempre, non? Desde pequeno, na miña casa conservábase un alicornio. Un alicornio é, etimolóxicamente, o suposto corno dun unicornio, que é un dos amuletos máis potentes da tradición galega, non? Espallado por todo o territorio, por todo o país, incluso noutras zonas culturalmente afíns. De feito, o último alicornio que estiven estudando foi no Bierzo, non? Este verano. Entón, como estaba ese obxecto de poder na miña casa, pois eso levoume, anos despois, cando xa era máis adulto, non? E xa tiña máis coñecementos, me dedicaba un pouco á investigación e a etnografía, a intentar estudar o porqué deste obxecto, para que se usaba, e dai, pois, foron 8 anos de estudio, e finalmente, previos uns artigos, saíra aquel libro, no 2013, que é este Alicornio, o poder do corno do unicornio na medicina tradicional galega. A raíz de aí, pois, empeza a sair todo un mundo de máis obxectos de poder que se utilizan na práctica etnomédica galega, pois, con fins curativos, esconxuradores, protectores e demais, non? De aí me levou tamén un tempo despois a dedicarlle outra monografía a un dos amuletos máis descoñecidos, pero de maior uso común e que está visible en moitos sitios e pasa desapercibido, que é o seixo, o cuarzo, non? Publicáramos o de uso simbólico do cuarzo na cultura galega, aspectos etnográficos e arqueolóxicos. Entón, bueno, seguín avanzando tanto en estudos máis de carácter micro, non? De caso, o sea, dun amuleto, dun uso curativo, dunha práctica ritual, dunha doenza, como desde un punto de vista máis holístico, máis amplo, non? De contexto. E xa, pois, no 2016 saiu esta obra que fora gañadora ao premio de investigación Xesús Ferro Couselo, va de retro, ritualística protectora, obxectos curativos e uso de amuletos na cultura popular galega, non? Que pretendía, pois, xa facer unha chega un pouco non só ao campo dos amuletos, sino tamén ás prácticas rituais de protección. E como ves, bueno, foi un traballo que se ven desenvolvendo dende hai moitos anos e que finalmente fragou nesta idea de, bueno, vamos a compendiar, pois, todo, por unha parte, todo ese traballo de investigación destes obxectos, co traballo de documentación bibliográfica que existe, non? Espallado na bibliografía galega, en que moitos traballos pois, nos citan un amuleto, unha práctica, o uso dun obxecto de poder, e condensalo nun libro, nunha ferramenta que ten un fin eminentemente práctico de consulta, e é un diccionario onde pues, se ordenen eses obxectos e sirva de consulta pues, para toda aquela persona que se quera chegar a este mundo, ¿no? Das crenzas galegas, en concreto dos amuletos, e poda identificar e saber cal é o uso de estes obxectos. Como sempre digo,
Non están todos os que son, porque cada vez que un avanza nunha investigación van saindo novas cousas, hai algúns pois, que, por ser un uso moi exclusivo ou moi concreto, non están integrados, pero sí son todos os que están, ¿no? O sea que se aquí hai medio millar de amuletos, pois todos teñen ese uso, non? Como amuleto, talismán, como decías ti, ou como obxecto de poder na cultura popular, e eso non agota o campo estas ferramentas, non? De arsenal curativo e profiláctico. E ademais, vexo que, bueno, é un libro, non, do que de algún xeito fai parte tamén a Casa do Patrón, non? Sí, sí, este é un libro que está promocionado, os promotores desta investigación foi o Museo Etnográfico Casa do Patrón, co que eu levo traballando en proxectos xa pois, dende os últimos 5 anos, non? E que tamén estiveron detrás da promoción de investigación anterior sobre a etnomedicina galega, na que tamén se abordan estes temas, non? Da curación, e incluso no traballo anterior o da religiosidade popular galega, non? Onde tamén, pois, como vemos, tamén aí se estuda, digamos, a componente, non, das crenzas religiosas e espirituales no campo da curación, e se no libro anterior facíamos ese, digamos, ese mapeado un pouco dos aspectos fundamentais nos que se articula a etnomedicina galega, pois nos quedaba este aspecto de focalizar un pouco máis nos obxectos que se usan na curación, que moitos deles son estes amuletos que están integrando este diccionario entre outros obxectos. Porque ademais, lendo, creo que foi a semana pasada, non? Hai unha entrevista que che facían, ti falabas como que era o peche unha triloxía ou algo así, se non me equivoco, Sí, no sentido de que é o que te decía, non? Pois a religiosidade popular, non? O mundo das Sí, crenzas. sí. Como o mundo das crenzas configura tamén a nosa visión do ben, do mal, da saúde, da enfermidade, e, polo tanto, esas crenzas van a articular moitas veces os mecanismos que utilicemos para a curación. Esa curación pode ser de carácter máxico tamén, non? A maxia fundamentase nun intento manipulativo das supostas forzas de carácter sobrenatural, pero para eso tens que ter crenzas en forzas de carácter sobrenatural, co cual é su religión, Claro. e esa manipulación desas forzas ou ese intento de porse baixo amparo das supostas forzas sobrenaturais a través pois, de prácticas religiosas busca a curación, estamos falando de medicina, e entonces estes obxectos teñen que ver con todo ese campo de crenzas, entón é un pouco esa triloxía, non? Bueno, aínda que este é o primeiro dicionario, non, de amuletos galegos que hai, sí que tiña interese en saber se hai libros que toquen estas cuestións. Non falo pois recentemente dos últimos anos, sino principalmente pois décadas atrás. E no seu momento houbo persoas que xa traballaran esta temática, non? Claro, mira, todos os primeiros etnógrafos, non? E etnógrafas, porque hai que decir, moita xente non sabe que Pardo Bazán, a condesa, foi a presidenta dunha das primeiras sociedades etnográficas galegas, foi a ela, non? Entón, os primeiros etnógrafos investigadores no campo da etnografía, da antropoloxía galega, ao tocar todo o campo das crenzas, non? Da religiosidade popular, da medicina, da magia, tamén, en moitos casos, se atoparon con estos obxectos e os citan, non? Un dos autores, digamos, máis antigos, non? Que fala tamén destes obxectos, dende un punto de vista etnográfico, sería Jesús Rodríguez López, no seu famoso Supersticiones de Galicia e Preocupaciones Vulgares, en un libro de final de 1800, principio de 1900, non? Hai un século. Aí xa cita algúns destes amuletos. Tamén Eladio Rodríguez, non? No seu diccionario, tamén fala de moitos destes obxectos. Incluso poderíamos remontarnos aos traballos do padre Feijóo e nas súas cartas eruditas, onde fala de alicornios, de pedras da pezoña, ¿no? E de algúns destes amuletos, ¿no? Posteriormente, pues, Vicente Risco, obviamente, tamén fala en algúns dos seus traballos, Taboada Chivite, Fraguas, Antón Fraguas, ¿no? E, bueno, e logo xa autores posteriores, antropólogos máis recientes, incluso algúns investigadores tamén que estudiaron en ámbitos máis locais, como o caso de Carlos Olla en Cerdedo, o tema dos amuletos, e tamén ten traballos publicados nas súas obras, non? Ou apartados publicados nas súas obras sobre este tema. Entón, sí que hai
bibliografía non monográfica e especializada, non? Pero sí hai referencias ao mundo dos amuletos en moitos traballos ao longo da historiografía, neste caso da bibliografía etnográfica do país. Non? Algo que, bueno, é moi interesante, non? E que me interesa tamén, pois, a un principiante como a min, é que no libro falas, non? De amuletos, talismáns e fetiches, non? E entón, preguntarche un pouco, pois eso, pois para a xente que nos está a ver, para min, que diferencias hai entre eles, non? Eso por unha parte. E por outra parte, por que aparecen estes amuletos, etcétera? Porque entendo que aparte isto é algo que ven xa do principio dos tempos, non é algo de hai 100, 500 anos, nin 1000, non? No, vamos a ver. Moitas veces, non, cando lemos bibliografía de carácter xenérico sobre este campo, pois ides ver diferentes conceptos que se aplican a veces de forma indistinta, a outras marcando diferencias a estes obxectos, non? E escoitamos amuletos, talismáns, incluso alguna vez o concepto de fetiche, non? Teóricamente, vamos a aplicar o que é teóricamente, logo na práctica, non? Na vivencia cultural, teóricamente o amuleto normalmente son obxectos de orixe natural, sustancias e tal como se atopan na natureza, non? Osos, dentes, cornos, cunchas, pedras, plantas, non? Frente ao talismán, que sería algo elaborado, sería un obxecto elaborado, non? Que está normalmente suxeito a unha orde e fabricado, non? Por seres humanos e a veces tendo en conta unha serie de prácticas de carácter máxico, incluso tendo en conta aspectos astronómicos, o tema de materiais, significados simbólicos, cores, texturas e demais, non? Tamén outra das diferencias que adoita, non? Decir, non? O respecto é que o talismán sería un obxecto que para atraer, non? A boa sorte, frente ao amuleto que sería un obxecto que protexe, non? Contra o mal. Pero, como explico no libro, non, malia estas especificidades ou estas definicións, o certo é que os lindes entre ambos conceptos non están tan claros, polo menos na práctica, non? E nos atopamos indistintamente que a xente chama amuletos a cousas que podrían ser talismán, ou lle chaman talismán a cousas que poden ser amuletos, ou vamos a topar amuletos que tanto sirven para protexer contra o mal como para afastar, non? Esconxurar ou atraer ou favorecer, non? Por lo tanto, na práctica non está tan claro. Incluso poderíamos falar de outra categoría máis, non? Máis alá dos fetiches que entra na práctica, non? Da religión, sobre todo africanas, que son obxectos dotados como de vida propia, non? Con capacidade, con alma, non? Con autonomía propia, que non é o caso, non? Dos amuletos, pero incluso utilizando a terminoloxía de Vicente Risco, poderíamos falar tamén dos obxectos piadosos, non? Que son os obxectos piadosos? Bueno, Vicente Risco chamaba de obxectos piadosos o que eu chamo amuletos religiosos católicos. Na idea de que o cristianismo pois, condenou dende sempre non? O uso de amuletos pola súa vinculación á magia e, en cambio, os obxectos que se utilizan no ámbito da religión católica como elementos, digamos, protectores ou que a xente utiliza como elementos protectores, realmente serían representacións dese poder sagrado e, digamos, que o seu poder emana da propia representación, non? Do que son. E falo de medallas, cruces. Pero, ao final, a xente non as leva como mera representación pois, dunha entidade sagrada, senón que as leva porque considera que ese obxecto protexe directamente protexe contra o mal. Entón, esa medalla acabase convertindo pues, nun amuleto. E aí temos escapularios, estampas, cruces, a famosa cruz de Caravaca tan potente que en Galicia se usou incluso para favorecer o parto, para proteger das tormentas. Temos os rescritos, os evanxeos, os detentes, os sagrados corazóns, o sea, unha panoplia de obxectos de poder, non? E Risco, por non chamar de amuletos, lle chamaba obxectos piadosos, pero realmente funcionan como amuletos ou incluso como talismáns, ¿no? Porque cando falamos de a cruz de San Benito, quizás o amuleto de orixe religioso o que se lle otorga teóricamente máis poder contra a loita do maligno, que é esta, ¿no?
é un talismán, porque é un elemento configurado pola acción humana que ademais integra no cruce, no, dos travesaños da cruz, o que é a medalla de San Benito, que é un auténtico talismán que ten unhas inscripcións en latín, bueno, é moi elaborado, moi complexo, é un talismán, non? Entón, tamén no ámbito, non, da religiosidade popular, de como a xente vive as súas creencias religiosas, eses obxetos piadosos, esas representacións, non, do sagrado cristiano acabanse convertindo en poderosos amuletos. Claro, aí a cuestión que nos preguntamos é por que aparecen? Entendo que é por claro, un xeito tamén de protección, non, da xente, pero non só. A ver, hai que decir que os amuletos, igual que a mitoloxía, igual que, bueno, teñen unha base, non, de carácter mitolóxico, no sentido de creencias en cuestións sobrenaturais, non son o froito dun pensamento irracional. Nin a mitoloxía, nin a maxia, nin a religión son froito de ningún tipo de pensamento irracional, senón de todo o contrario, do intento da razón do ser humano por entender o seu mundo a través de relatos mitolóxicos ou a través de calquera outra interpretación de carácter científico, histórico ou non. Entón, os seres humanos estamos suxeitos a unha serie de temores, de ameazas, dende a noite dos tempos, dende que somos seres humanos, non? Dende o paleolítico, pois, o medo á enfermedade, a morte, o sustento, non? Todas as tragedias, pois, foron sempre unha ameaza. E sempre houve un intento de xestionar esas forzas naturais ou sobrenaturais no campo das crenzas, cando algo non se podía entender, pois, creamos, non, tamén a posibilidade de que exista unha realidade non tangible que nos afecta, entón creamos todo ese mundo tamén sobrenatural, no que entran xogo pois a religión e a maxia, pois ese intento de solucionar eses temores, de mitigar, de acadar a saúde, de que cando un enferma, pois recuperar, non, ese equilibrio e escorrentar a enfermidade, fixo que empezásemos a adotar de especial poder o significado unha serie de obxectos, a través fundamentalmente das leyes, non, do que en antropoloxía, non, se definiu como a maxia simpática, non, ou a maxia imitativa, non? Simpática no sentido de que simpatía de semellanza, non? Digamos que hai dúas leyes básicas, non? Que é a lei da semellanza, que o similar produce o similar, non? É o que se chama maxia homeopática ou imitativa, e a lei do contacto ou do contagio, que as cousas que estiveron en contacto actúan recíprocamente a distancia, o que se chama a maxia contaminante ou contagiosa. Entón, de alguna maneira, empezamos a creer que, por exemplo, se eu teño un corno, que é a defensa dun animal, pois teño un arma simbólica, no mundo simbólico que construímos, a cultura é simbólica, o ser humano necesita os símbolos para ordenar o seu mundo, pois se eu teño a defensa dun animal, pois isto me pode defender frente a toda esa outra realidade sobrenatural que me amenaza porque teño un arma simbólica, non? Se teño a pata dun xabaril, que é o elemento protector do xabaril, e o colgo na porta, pois vou, de alguna forma, ter un arma que expulse calquera amenaza do mal que poda vir pola porta. Entón, empezamos a adotar a estes obxectos de carácter e significado especial nesa loita pola protección, a salvaguarda e para mitigar esas amenazas e esos temores. Por eso, os amuletos nacen pues, no comezo da cultura. Moitos desos colgantes que aparecen no registro arqueolóxico, no paleolítico, en xabais funerarios, posteriores, son amuletos, non son meros elementos decorativos, son amuletos que siguen moitas veces a lógica destas leis da maxia. Pois se teño o dente dun lobo, no? Pois vou ter a forza do lobo. Se teño pois unha cuncha como un ollo mao, típico, non? Na Mariña, un dos amuletos máis famosos de Galicia, pero sobre todo no norte, estes ollo maos, que ten forma de ollo, pois se teño algo que ten forma de ollo, vou afastar a mirada de aquel que, o poder da súa vista, me pode facer dano. E esas son un pouco as lógicas de moitos destes obxectos, por eso se remontan ao comezo dos tempos, non? E por iso é algo tan humano
é tan racional porque responde a ese intento da nosa razón de entender o mundo e de dotarnos de mecanismos para poder enfrentarse a él. Comentan por aquí, Luz e Tea, que no momento en que se mandan a bendecir as medallas, isto é polo que comentabas anteriormente, no momento que se mandan a bendecir as medallas, tamén pasan a ser talismán, porque se lles outorga máis poder, imagino. Sí, claro. É que cando falamos da religiosidade popular, isto é importante. Cando outro día estaba con un amigo, non? Fuentes, un dos maiores expertos en esvotos, non? De Galicia, que publicou agora un traballo monumental, 2 tomos, e que é a religiosidade popular? Non? Pois é a religión dos galegos e das galegas, é a vivencia que a xente do povo ten das súas creencias religiosas, con un sustrato cristiano católico, pero tamén indicado con outras prácticas. Entón, unha cousa é o que é o paradigma, o dogma da Iglesia Católica, de como ela interpreta, non, o mundo, as normas, os valores, a súa cosmovisión, e outra cousa é como vive a xente. E a xente necesita, non, dotar de significado a todos estes obxectos. Por lo tanto, os obxectos religiosos que xa de alguna maneira representan esas forzas sobrenaturais poden ser reforzados a través de signos, de símbolos, non, que os cargan de máis valor, como é o caso da bendición. Por iso é habitual que os amuletos, por exemplo, se eu teño un alicornio, que é un amuleto protector, un amuleto curativo, non, contra unha doenza da pel que é a pezoña, e eu creo que isto me vai curar, como decimos, na maxia e nas prácticas médicas, os símbolos son recurrentes e retroalimentanse uns aos outros. Se eu sei que o alicornio me pode curar a pezoña, que pasando pola pezoña é eficaz, se o paso facendo cruces, engadindo un signo máis que o da cruz, que é unha forma de desconxurar o mal, pois vai a ter máis forza. Se ademais o fago recitando un esconxuro, pois vai ter máis forza. Se remato o esconxuro con unha oración, ainda máis. Se o fago 9 veces, que son 3 veces 3, pois o número tamén recarga, non? O rito. Se o fago o domingo ás 12, a hora da misa de 12, vale por 9. E se ademais está bendicido, pois imagínate, pois, bueno, pois máis poder, non? Por eso se bendicen moitos destes obxectos e incluso, isto é moi interesante, claro, a igrexa ou algúns curas son reacios a que ti lle vayas cun corno e bendíceme este corno, non? É un amuleto. Entón, a xente dalle igual, engana o cura. Unha práctica habitual por exemplo, en Pontevedra, imagino que en outros santuarios, pero en Pontevedra, co santuario de San Cibrán, ¿no? Que se celebra unha romería moi importante, o luns de Pascua, e a xente leva uns ramos con plantas que teñen propiedades curativas, apotropaicas, ¿no? Protectoras, e o cura fai a beizón do ramo de luz de Pascua, a xente mete no medio do ramo amuletos de forma para que cando lle bendiga o ramo lle queden benditos os obxectos. Unha cousa é o que di, o poder, digamos, e outra cousa, as formas de resistencia popular frente ao que eles consideran que non é correcto para manter vivas pois, as súas prácticas. Non? Entón, sí, ten razón o que comentaban as compañeras, non? Que cando se bendice unha medalla, nese mundo das ideas e dos símbolos, se carga de maior poder. Pregunta tamén Tania Alonso, cal pensas ti que é o amuleto máis extendido polo país? Bueno, hai amuletos que teñen gran fama en zonas moi concretas, non? Por exemplo, o ollo mau, igual aquí nas Rías Baixas, non é tan coñecido porque nas nosas costas non se dá, pero en toda a Mariña é posiblemente un dos amuletos máis famosos. E non só a Mariña, tamén parte da costa da Coruña, non? Pois falábamos do alicornio. O alicornio, eu, como vos decía, estive máis de 8 anos buscando alicornios por todo o país e teño localizado nas 4 provincias, no norte de Portugal, nas comarcas do Barroso, no Bierzo, en Asturias, o sea, é un amuleto moi extendido. Eso non quita que en algúns lugares pois, a xente non o coñeza. Outro moi extendido como amuleto curativo sería a pedra da pezoña. A pedra da pezoña, nas zonas de Ourense chamanlle pedra do goxo, pedra do coxo, pedra da serpe, pedra da cobra, tamén en Portugal, non? Tamén é generalizado. Pero quizáis un así dos máis populares e máis identitarios, non? Sexa a figa.
A figa é un dos amuletos máis antigos da tradición galega, non é exclusivo da tradición galega, pero é un dos máis extendidos e máis populares, ata o punto de que era moi habitual as crianzas, ¿no? Os cativos cando nacían, pues regalarlle unha figa de acibeche ou de plata, porque a veces o material reforza o poder talismánico do amuleto, non? Non só a forma, senón tamén o material, non? Entón, unha figa de acibeche ten máis poder porque o acibeche se atribuye ese poder de esconxurar o mal, non? Pois se lle regalaban para levar nos pulsos como elemento protector. Outro amuleto de gran uso generalizado, que seguramente todos coñecedes, tiñan por aquí, é a castaña de Indias, a castaña das bruxas, tamén é moi típico en todas as casas, nos caixós, verdad? Bueno, pois son algúns dos amuletos máis populares, non? Eu penso que a figa, non? E a castaña de Indias, castaña das bruxas, castaña macho, quizás sexan dos máis populares e coñecidos. E logo hai amuletos incluso propios ou amuletos adscritos ao santuario, como o da portada, non? Os sanandresiños, tamén moi coñecidos, pero un amuleto específico dun santuario concreto, un santuario moi especial, que é o de Santo Andrés de Teixido, que é o equivalente o noso Benarés, non? O Banarás da cultura galega, non? E que se estendeu realmente por todo o país, ainda que siga ser propio. Unha historia moi interesante tamén, unha historia incluso de resistencia popular, porque non sei se sabedes como se lle chamaba os San Andreses antes. A xente que iba a romería, non? Porque digamos que se Santiago é coñecido a nivel internacional, non? Como santuario de peregrinación, de longa peregrinación máis coñecido, a nivel galego o máis importante é Santo Andrés de Teixido, non? Pois, claro, moitos santuarios tiñan reliquias, que tamén son outros obxectos de poder, non? E a xente acudía ao santuario porque lle permitía o contacto privilexiado coa reliquia. A reliquia ten sacra, non? Ten ese poder do sagrado e o contacto privilexiado otorga esa bendición, esa protección. Por eso a xente pasa as estampitas pola imaxe ou lle pasa panos, non? Convertíndose en amuletos. Cando ti colles un pano e pasas por unha imaxe devocional, convírtese nun amuleto para a xente que ten esas creencias, claro. Entón, moitos santuarios tiñan reliquias, pero e tamén a xente rica, non? As familias poderosas normalmente tiñan algunha reliquia na casa, dun santo, non? Porque era unha cuestión de prestixio, tamén era un elemento protector e de poder que se herdaba, non? Formaba parte das partixas. Pero a xente do pobo non tiña reliquias, pero tiña os San Andresiños, que son figuriñas de miga de pan pintada, e a xente chamáballe as reliquias. E iban ao santuario e compraban as súas reliquias humildes de miga de pan, que logo levaban para casa coa vara de Santo André, que era unha vara de teixo, tamén talismán, e logo colgaban na casa pois, para protexer. Entón, ten tamén esa historia bonita de que era as reliquias do povo, non? Os San Andreses eran as reliquias das clases humildes, non? Do país. E ademais neles, eu igual me equivoco, pero non sei se, quero dicir, a súa orixe non é tan bella como podemos pensar, non? A non ser que, bueno, eu tiña entendido que se falaba do século XIX, a non ser que previamente xa houbera algo semellante, pero... Eu non coñezo bibliografía anterior ao século XIX que fale dos San Andrés. Se non quita que non poidese haber, non? Igual que se fala do ramo, que tamén se foi perdendo. Que non lle quita importancia que sexa do século XIX, pero... Todo... A veces decimos, é un invento, claro, todo é un invento na cultura, claro. Porque todo en algún momento hai que crearlo, non? Todo é fruto da creación humana, non? Do povo. Entón, hai amuletos que son moi antigos e eu vos ensino, pues, imaginadelo a antigüedade que pode ter un amuleto como un cairo de xabaril no peto. Temos cairos de xabaril no Paleolítico. Temos en contexto da cultura galaica da Idade do Ferro. Nos castros aparecen cairos de xabaril. O cairo de xabaril é un elemento protector contra o mal de ollo porque é unha arma simbólica que utiliza o xabaril para loitar. Ademais, corta, non? Todo o que corta podes utilizar para cortar o mal, tamén para enfermedades como a pezoña utilizouse o cairo de xabaril e a través desas leyes da maxia simpática que decía, pois tamén foi un amuleto favorecedor do parto, porque como o colmillo abre, poñer
un cairo de xabaril pois debaixo da almofada, da cama, ou colgado ao pescozo a muller que está de parto, facilita que dilate e o parto sexa máis saia mellor, non? Sobre todo en épocas onde a mortalidade infantil e das mulleres no parto era moi alta. Entón, claro, temos amuletos moi antigos, como pode ser o corno de xabaril, ou o cairo de xabaril, ou o cairo de lobo, non? Ou os cornos, e logo temos amuletos pois moito máis recientes, como poden ser os sanandesiños ou como poden ser algúns dos que se incorporaron en épocas posterior. Acabo de lembrar agora de que outro dos amuletos quizás máis famosos, non, da tradición galega sexan as cornas de bacaloura ou de escornabois, según a zona de Galicia, non? Hai que decir que é un animal protegido, non se trata de matar bacalouras para collerlle as cornas, non? Pero é moi habitual, eu, ainda este verán, atopei 4 mortas camiñando polo monte, non? E foi un dos amuletos tamén máis poderosos e colgantes para os nenos e tamén en ritos curativos, non? Como o tema da pezoña. De feito, algúns alicornios que eu estudei eran cornas de bacaloura, quizás por unha mímesis, non, por unha imitación en canto o nome, non? Alicornio soa a algo con alas e con cornos. A bacaloura, non, en coleóptero, con cornos e alas, entón a xente, pois isto é un alicornio. Comentan por aquí sobre os ollomaos que os levan nas carteiras moitas veces, ou por aquí meus avós gardaban as uñas o porco dunha matanza a outra, por exemplo. Eso é moi interesante o que di, eso é moi interesante, porque todo o mundo, eso nos daría para outra cosa, non? Pero todo o mundo simbólico do porco en Galicia é algo fascinante, e existe esa tradición en algúns lugares de que o porco vello debe ver o porco novo. O sea, cando se fai o cocido, o novo cocido, debe levar pezas do porco antigo. Tamén era unha forma de demostrar que a muller xestionara ben os recursos da casa facendo estirar a carne do porco hasta a matanza seguinte. Pero unha forma, un rito protector e favorecedor, non? Era que as uñas do porco vello se botasen na corte do porco novo como elemento tamén protector. Non? Hai un mundo simbólico alrededor da matanza do porco, das comidas, de cada parte do porco, a súa vinculación con Entroido que merece tamén unha monografía. Efectivamente. E logo tamén algo que comentabas antes, non? Falábamos distingues tamén un pouco, bueno, hai amuletos pagáns, entendo, non? E amuletos cristiáns, ou supoño que haberá amuletos pagáns cristianizados, ou non sei, pero non sei se nos podes poñer algúns exemplos que veñan no libro. Sí, a ver, podemos clasificar os amuletos de moitas formas. Como decía antes, a propiedade dun amuleto, a parte do significado simbólico que lle demos, pode ser afectada, reforzada, non? Ou influída pois, pola forma, polo material, polas propiedades específicas dese material. Por exemplo, cando falamos do seixo, non? O cuarzo, parece auga cristalizada. Esas propiedades que produce chispas, non? E tal, pois fai que os obxectos elaborados con cuarzo pois, se consideren pois, poderosos, non? A cor, as representacións, a forma de soporte, non? Entón, as propiedades dos amuletos dependen de todas estas características. A partir de aí, podemos clasificar os amuletos en base a diferentes... podemos facer diferentes taxonomías según cual sexa a cualidade que utilicemos de referencia. Por exemplo, podemos clasificarlas segundo a súa orixe, natural, non? Ou artificial. Dentro de natural pode ser de origen animal, mineral ou vegetal. Podemos clasificarlas en base a súas funcións. Amuletos curativos, como o alicornio, decíamos, amuletos protectores, pois como a castaña de Indias ou calquera destes, amuletos favorecedores, non? Que atraen a bonanza, non? Había moita xente que levaba pois as follas de lunaria na carteira ou ollomaos para atraer tamén a bonanza, ou amuletos esconxuradores, armas simbólicas para loitar contra o mal. E despois podemos clasificar segundo sexa a súa orixe, xa non religiosa ou non, sino cristiana ou non, porque religiosos todo, porque todos os amuletos baseanse na idea da crenta en forzas de carácter sobrenatural nas que podes
influir a través do uso destes obxectos. Por tanto, esas crenzas son de carácter religioso. Porque a veces confundimos religión, cando decimos crenzas religiosas, a xente igual directamente pensa cristianismo, e non son religiosos, son espiritual. Non, se eres espiritual, tes crenzas religiosas. Casi todo o mundo ten crenzas de carácter religioso, porque o concepto de religión é moi difícil de definir. A religión non é creer en deuses. Hai moitas religións que non creen en deuses, que creen en ancestros, en devanceiros, o sea, bueno, é un campo que non nos vamos meter agora, non? Pero podemos clasificalas a amuletos pagáns, digamos, e amuletos cristiáns. Cales son os amuletos cristiáns? Todos estes obxectos piadosos que decíamos, medallas, escapularios, detentes, cruces. Os amuletos de carácter pagán, cornos, cunchas, pedras, pero logo se produce unha hibridación, non? E, por exemplo, se eu vos digo, se eu collo os rescritos, por exemplo. Os rescritos eran uns amuletos que se vendían en determinados santuarios, como podía ser o de Belvís, en Santiago, en Ribadavia, que son pequenos textos dos evanxeos, escritos, ¿no?, en papeliños pequenos, doblados e metidos nunha bolsiña de tela. Que eso se cosía na roupa ou se puña pues, hogando ou se puña detrás da porta para proteger. Bueno, estos rescritos que entran dentro de unha categoría de amuletos que se usan noutros contextos culturais. Por exemplo, os musulmáns levan os grigris, non? Levan textos do Corán nos estuches, os hebreos, os xudeos levan textos da Torá, pois aquí a veces vedes algún ultraortodoxo rezando con unha caixiña aquí, pois leva eses textos, non? Ou no brazo. Bueno, pois estes textos dos evanxeos a Iglesia prohibía a venta e a comercialización desto, pero o facían as monxas e se vendían nos santuarios. E despois a xente, as meigas, as bruxas, os curandeiros, reescribíanos, e eu teño algún do anos 70 que por riba ten contra o mal de ojo, o fulanito de tal, esconxuros, non? Entón, modificábanos. Non? Pero ainda se ve máis claro esta hibridación cando falamos de amuletos como estas bolsas, esta sorte de bolsas das cousas boas ou detentes que se lle cosían a roupa aos nenos pequenos para protexelos, e que podían levar unha medalla, pedra de ara, tamén a pedra de ara é pedra do altar. A xente iba, rompía os trozos do altar, levaba anaquiños para facer amuletos, talismáns, filtros curativos, non? Entón, bueno, estaba profanando un espacio sagrado, apropiándose dunha pedra e, pola influencia do cristianismo, se consideraba de carácter sagrado. E a introducen ese amuleto, pero despois xunto con un corno de bacaloura, con un allo, con areas de sal, entón mestúranse elementos cristiáns, elementos pagáns, para configurar novos amuletos que aunan, digamos, esas propiedades simbólicas de cada unha das dúas corrientes ideolóxicas, pero que no contexto da práctica da religiosidade popular non é incoherente, porque, ao final, calquera cousa que nos poda servir para os nosos fins, non? De protección ou curación, pois é válido, non? E os galegos e galegas somos moi pragmáticos nese aspecto. Efectivamente, e din tamén, raíz o que comentas ti, que o coral vermello que pasou a entenderse como o sangue de Cristo, ata virse o levan algunhas pinturas. Claro, pero o coral vermello é un dos amuletos máis antigos, xa en época romana había amuletos configurados de coral vermello. En Italia son moi típicos uns cornos, non? Uns corniños de coral vermello. Logo están os cornamáns, non? La man cornuta dos italianos, si é de coral vermello, máis poderoso. Ben, hai unha resignificación dun material de carácter pagano que se usaba con estes fins máxicos e entón, pola súa cor, acaba resignificado como a sangue do Cristo. Bueno, eu teño rosarios moi antigos, de 60 anos, que as dos rosarios son de coral vermello. Para darlle pues, máis forza. E pasa con moitísimos, con moitos amuletos. Non? Viñame a min a mente, por exemplo, se non son amuletos, bueno, corríxeme, non? Moi importante que sería a erva de namorar, ou tamén está eu a pensar, medida que falabas ti, por exemplo, en moitas cortes que ainda podemos ver hoxe en algunhas abandonadas que teñen como unhas ferraduras nas portas ou incluso en algúns hórreos, vémolo en Piornedo, en Ancares, que hai unha simboloxía de protección. Todo iso, onde o encaixaríamos? Entendo que como amuleto... Sí, son amuletos, son elementos protectores. Incluso calquera arma, por eso eu o dicionario ten un subtítulo, obxectos de poder, tamén, non? As armas simbólicas, por exemplo, unha tesoira é un obxecto, unha ferramenta,
pero tamén un talismán, tamén é un amuleto, porque a tesoira utilízase para favorecer o parto. Unha tesoira aberta debaixo da cama, como abre, facilita o parto. Por lo tanto, estamos dotando dun novo significado a ese obxecto, o sea, convertindo nun amuleto, neste caso, favorecedor do parto. Un coitelo de ferro, o ferro tamén un material de carácter máxico, utilízase para bendecir, cortar, coutar a pezoña, porque é un arma, un instrumento que corte, por lo tanto, pode cortar o mal, non? Por lo tanto, eses coitelos tamén se convirten en armas simbólicas e, por lo tanto, en amuletos. Isto que ti nos dis, esa simboloxía moi típica, ensinaba hai un momento este porquiño, típico de Lalín, que me regalaron da casa ao patrón, aí tes esa pétala, o símbolo máis famoso, no? En os hórreos, un símbolo que ten máis de 2000 anos en Galicia, que ten que ver con significado solar e, por lo tanto, un signo propiciatorio, favorecedor e protector. Os símbolos solares favorecen a fertilidade, a vida, e, por tanto, son protectores, son benéficos. Por eso, en moitos outros lugares, non, na Península Ibérica, ou se un vai a Euskadi ou a Navarra, vai a topar eses cardos, verdad, nas portas, porque son símbolos solares, representan tamén o sol. Nós temos moitos símbolos deste tipo, trisqueles, escasqueles, esvásticas e demais. A erviña de namorar, que eu tamén teño aquí unhas, é un amuleto favorecedor do amor. Forma parte das prácticas de magia erótica ou magia amorosa, non? Poñerlo no peto da persona amada fai que, como se fose un filtro de amor, que esa persoa se enamore locamente de ti. Pero tamén hai, eu incluyo como exemplo algún obxecto que en vez de ser para atraer a bonanza ou para curar, é para facer dano. É un obxecto de poder negativo. E na tradición galega hai algúns vinculados á maxia negra, non? Neste caso, se este é as erviñas de namorar son para atraer o amor, tamén sirven para a fecundidade. Lembro unha vez que estaba en San Andrés de Teixido e que lle pregunta unha señora, regaloume, non, estas ervas, creo que eran estas en concreto, e eu lle pregunto á señora, mire, e isto tamén sirve para que quede embarazada, non? Unha muller ou a tua parella e tal, e dime con esa sabiduría milenaria, non, das galegas, dime a muller, sí, fillo, sí, tamén sirve, pero has ter que achegarte un pouquinho. O sea, non vale só con hacer, hai que achegarse un pouco. Bueno, pois, hai outro amuleto negativo, ¿no? Que son as mazás do alcipreste. As mazás do alcipreste, das que nos falaba Fraguas, é unha destas reseñas que atopas, ¿no? Revisando a bibliografía, son esos froitos que produce o ciprés. En galego chamanse mazás do alcipreste. Bueno, pois as mazás do alcipreste en maxia negra sirven para causar a infertilidade nunha muller. O sea, que incluso hai tamén obxectos deste tipo que se utilizan en prácticas de maxia negra. Non para favorecer o ben, sino para causar o mal, non? Pero hai moitas ervas, non? A erva, o clavel do aire, a erva das bruxas, a famosa rosa de Xericó, non é exclusiva de Galicia, pero sí moi típica en Galicia, eu incluso a documentei na miña parroquia de Salcedo xa no 1800. E esta flor, esta planta que está seca, formando como unha especie de capullo, e que o metela en auga, empeza a porse verde e a abrirse, non? Entón, cando unha muller se puña de parto, hoxe en día ainda se usa en algúns sitios, ponse, non, na mesa de noite en auga e a medida que vai verdecendo e se vai abrindo, vai facilitando a dilatación da muller para que teña un bo parto, non? Esa é a rosa de Xericó. E como este mundo destos obxectos é unha sorpresa, hai pouco, xusto antes de rematar o libro, estaba con Fina Casal de Rei, a escritora, e o seu marido, e regaloume un amuleto que eu non coñecía, que é específico dunha zona, e é a rosa de Nazaret, que é exactamente para o mesmo que a de Xericó, pero é esta. Isto, se mete en auga, se poría verde, abriría e facilitaría o parto, non? Pois é unha adaptación local na zona de Moraña do que era esa rosa de Xericó convertida nesta outra planta que é a rosa de Nazaret. Que interesante eso, porque ademais imagino que neste proceso de recollida de anos e de elaboración xa do libro, supoño que incluso descubrirías, non, de sitios moi concretos que teñen uns, pois que non hai noutros, non? Non sei se hai algúns que
neste gran proceso de recollida que ti plasmaches no libro, se houbera algún ou algúns que te sorprenderan ou que ti descoñeceras anteriormente. Pois incluso hai digamos que hai tamén unha práctica, uns saberes vernáculos, unhas prácticas artesanais vinculadas a todo este mundo. Os sanandreses van para ellos dunha práctica artesanal de saber facer estes sanandreses, non? E decía que hai incluso amuletos moi locales, incluso propios de santuarios concretos. Estou lembrando o coitelo do Santo Adriano de Goiriz, en Lugo, ou o coitelo do Santo Adriano de Verdes, non? O coitelo de Santo Adriano de Goiriz son os coiteliños de madeira que talla unha familia do pueblo, só hai unha familia, non? Que ten esa potestade de facer eses talismáns e que logo se pasan pola imaxe do santo e cada xente adquire no santuario e levan para casa como elemento protector. O como San Adriano foi degolado, non? Pois e son uns coiteliños, eu teño algún tallados en madeira e é un talismán, non? Están confeccionados propio dun lugar concreto de Lugo e dun santuario concreto como é o coitelo de San Adriano de Goiriz. Logo, o que decía, hai amuletos que teñen un uso máis localizado, non? Teño localizado algún amuleto pois, na Fonsagrada que se utilizaba con fins curativos das dores de Moas, que é un corno que se queimaba, e entón só documentamos nesa zona, non quer dicir que en outros lugares non houvese, ou hai sitios onde se utilizaba, pois, o que decíamos, a pedra do goxo, noutros non, hai lugares onde é coñecida a pedra imán, verdad? Para atraer o amor, outros destes talismáns do amor, a famosa pedra imán, que decía a xente, non? Lembro que no Deza comentábame Manolo, non? O amigo Manolo, o director do Museo Etnográfico de Casa do Patrón, que a súa avoa, sempre que veía unha moza que tiña moitos pretendientes, non? Que llevan os mozos detrás, decía, esa leva a pedra imán, ou esa ten a pedra imán, non? A pedra imán é esta, é unha pedra que atrae o amor, levala no peto, pois, atrae o amor. Entón, bueno, hai amuletos fascinantes de uso moi xeral, non? Ou de coñecemento moi xeral en todo o país, e logo hai amuletos moi concretos. Hai amuletos específicos que só existen en Galicia e hai outros amuletos que tamén compartimos con outros lugares da Península Ibérica, de Europa ou do mundo, non? De forma similar, porque ao final, bueno, os seres humanos, as nosas necesidades e moitas veces as solucións culturais e simbólicas, por ter a mesmo capacidade cognitiva aquí en Papúa, pois adoitan ser moitas veces similares, non? Comentan se podes poñer algún exemplo, non, de amuletos que sexan propios en Galicia, que non sexan comuns a outras culturas, digamos. Pois, bueno, citamos antes un par deles moi concretos de santuarios, por lo tanto, son propios de santuarios galegos, como San Andresiños, por exemplo. de Goiriz, pero obxectos, por exemplo, home, sempre existe a dúbida de saber se hai outro lugar onde se usen. A pedra corvina é moi típica nas zonas de costa de Galicia, aquí na zona das Rías Baixas, non? Eu non sei se noutros lugares se usa a pedra corvina. É unha concreción calcaria que ten o peixe corvina, por tanto, ten que ser zonas de costa mariñeiras, con tradición mariñeira, que lle medra dentro da cabeza. Esta é a pedra corvina, non? Ollomaos se utilizan noutros lugares, en xollería, pero como amuleto ten moito arraigo en Galicia. As cornas de bacaloura son moi típicas de Galicia, eu non as vin noutro lugar, ese tipo de amuleto, non? A corna de bacaloura. A roda de Boiacán, tamén, esta, non? Que un rosco pode ser un rosco de corno ou pode ser un rosco de oso, non? Pois a roda de Boiacán, que se utiliza con fines curativos, é típica de Galicia, aínda que hai zonas do occidente asturiano, esta é outra variante, que a utilizan para curar o mal de ollo dos cativos, non? Temos a San Pedra, é un talismán propio de Galicia e a zona de Asturias, porque non se dá en Galicia, pero os peregrinos que viñan polo camiño primitivo traían a Galicia, entón é típico de Galicia e Asturias, non? Que é a quiastolita, un mineral que ten unha macla, unha incrustación en forma de cruz, son estas, non? Logo, amuletos
por exemplo, moi propios de Galicia, pero que tamén temos documentados de forma esporádica noutros lugares, podería ser o alicornio, que é un dos amuletos máis antigos con usos médicos. Temos bibliografía do século IV antes de Cristo do uso do corno do unicornio, por suposto corno. A pedra da pezoña, por exemplo, que se usa tamén en Portugal, non? Nalgúna zona, tamén a localicei nalgúna zona do Alto Aragón, do Pirineo Aragonés, que é un lugar potentísimo no campo das crenzas. As pedras do rayo, por exemplo, son algo que existen en casi toda Europa e América, non? Esa idea de que o rayo, cando cae a terra, se solidifica e a súa punta se convirte nun talismán. O que varía é que obxectos se consideran pedras do rayo. Por exemplo, en Galicia, fundamentalmente, son os prismas de seixo, ¿no? O cuarzo cristalizado, isto, ou machados neolíticos pulimentados, ¿no? Machados votivos, bueno, machados deste tipo, ¿no? Pero noutras zonas de Europa son fósiles, ¿no? Noutras zonas da Península Ibérica, Navarra, País Vasco, zonas máis calcarias, por exemplo, os fósiles de ourizo de mar, que teñen unha cruz, se consideran pedras de rayo. Noutras zonas, as pedras de rayo son os fósiles da belemnites, dos calamares prehistóricos, non? Va variando o obxecto dun lugar a outro, non? Pero, digamos, a denominación e as propiedades son as mismas. As erviñas de enamorar é un amuleto propio de Galicia, non? Bueno, tería que... Hai moitos, sí. Pero hai moitos. Sí. E, por exemplo, algo que sí que me chamou a atención, que quería que nos falaras diso, é que nos podes contar dos dentes e leite, porque é algo que guardamos, por exemplo, na miña casa están os meus dentes e leite guardados, e creo que é algo común a moitísimas xente. Sí, pois ten que ver con a creencia puramente máxica, da posibilidade de actuar sobre o todo a través da actuación sobre unha parte, a pars pro toto, ¿no? En latín. É dicir, existe a creencia de que ti podes actuar máxicamente sobre unha persoa se tes unha parte desa persoa. Na maxia erótica, na maxia amorosa, utilízase moito, pois, por exemplo, o pelo, as unllas, o sangue, ¿no? O sangue menstrual, ben. Pois os dentes de leite son os dentes que conservan o vínculo materno-filial, a conexión máis estreita entre unha nai e o seu fillo, son os que se forman, non? Despois da adaptación. Entón, cando caían esos dentes, o habitual é que as nais os gardasen, non se tiraban en calquer sitio, hai un tabú, polo medo a que poidesen ser collidos, pois, por unha entidade maléfica, unha bruxa, un bruxo, unha meiga, un rato que os levase, e logo a pérdida de control sobre ese obxecto poidese ser froito de alguna manipulación máxica, non? Entón, eses dentes gárdanse. Miña nai ten os meus dentes guardados nun frasco, non? A miña ten os meus. A nai tamén, claro. Faise, xa é unha pulsión cultural que non sabemos moi ben por que se fai, como pasa con moitas cousas, pero faise, porque é a tradición, non? Hai que guardarlos, non? Como un recordo, pero a crenza que está baixo ese recordo é a protección dese elemento que establece ese vínculo estreito. Por eso, é moi habitual, máis antes que agora, en Galicia, que eu fotografei moitas destas pezas, son maravillosas, que ese primeiro dente de leite fose engastado en ouro ou en prata, depende das posibilidades económicas de cada un, e fose regalado a ese neno. Entón, eu entrevistei e fotografei xente que ten 60, 70 anos e máis, e que ten o seu primeiro dente de leite nun colgante de ouro ou nun anel. No libro están fotos me parece, non sei se dun anel, engastado ese leite, ¿no? Como un talismán, como un elemento protector que conserva ese vínculo, ¿no? Co nai. A verdade que ese é un tema moi interesante que sí que supoño que agora perviviu na tradición en facelo porque é tradición, pero claro, xa non sabemos as orixes, non, de por que se facía. Pasa con moito, non? Pasa con moito. A cultura xa está, non? Claro, efectivamente. E hai amuletos que se van mudando o seu uso, incluso a súa denominación. Por exemplo, un dos amuletos máis antigos, non? Son os axóuxeres e as chocas, as esquilas, non? O axóuxere, co seu son, igual que unha esquila ou unha choca, esconxura o mal. Por eso as campás se utilizaban para desfacer tormentas e para esconxurar o mal, non? E había un toque específico que se chama tentenube, co cual se desfacían as tormentas. Ben,
esa idea de que o son tintineante dunha xóuxere ou de unha choca ou dunha esquila esconxura mal, facía que os nenos pequenos se lle colgasen as xóuxeres, igual que os gatos, que lle poñen os cascabeis, non? E as vacas, cando están, e as cabras no monte, moitas veces se lle poñen chocas. Non só para localizalas, que é o máis, digamos, práctico e intuitivo, é para localizalas, sí, pero para localizalas ti non necesitas labrarlle na esquila unha cruz, porque moitas non levan gravadas cruces, porque é un elemento protector. Non? E o saco agora porque estamos xa entrando no tempo do entroido e a choca e o poder esconxurador das chocas, das esquilas, é fundamental. Bueno, pois os nenos pequenos puñanlle eses axóuxeres pequeniños para escorrentar o mal. Bueno, como se chama hoxe en día eses axóuxeres que compra merca xente nas tendas cando nace un neno e lle regalan? Llamadores de ángeles. Non son llamadores de ángeles, son escorrentadores do mal, non son para chamar o anxo da guarda, son para escorrentar o mal. Pero claro, queda máis bonito, non? Queda máis guai, que é unha palabra tamén que hai que conservar do patrimonio inmaterial dos 70, non? Queda máis guai regalar, pois, eso, unha caixa de bombóns e as típicas libras de chocolate para facer que te regalaban sempre que había unha muller de parto, non? Unha parida en casa, pois todo o mundo viña a regalarte as libras, como se me diga, as libras de chocolate para facer, non? Bueno, un refinamento, non? Sí. Pois, nada, estamos entrando xa no final desta conversa, para a xente que sigue entrando, estamos falando deste libro que tedes aquí na pantalla, o Dicionario de Amuletos Galegos, que vai axudarvos a poder profundizar máis isto que estamos a falar hoxe. E xa, entrando no final, quería formularche unhas preguntas, non? Por unha parte, dúas preguntas nunha, e é que se este tipo de amuletos e crenzas, digamos, ten futuro, tendo en conta que estamos xa nunha sociedade radicalmente distinta que podía haber hai 100 anos, e por outra parte, como inflúe tamén o fenómeno da globalización, a culturación, como lle queríamos chamar, que hai tamén neste campo dos amuletos. Pois, a primeira pregunta, se ten futuro? Sí. O sea, están máis vivos que nunca, hai máis amuletos que nunca. Hai algúns que se perden o seu uso, non? A xente xa non leva, pois, digamos, igual unha pata de xabaril colgada, pero leva un martillo de Thor, non? E eso entón, están máis vivos que nunca, precisamente porque esa idea, non, que nace na ilustración de que coa educación xeralizada, o materialismo, o racionalismo, pois as religións iban a desaparecer, pois non é certo, as religións están máis vivas que nunca, eso non quita que as religións institucionalizadas ou as institucións de algunhas religións proselitistas mayoritarias, como pode ser o cristianismo, perderan peso, outras, en cambio, están collendo máis peso, como pasa co Islán, pero o producirse un proceso de diversificación da oferta religiosa froito do sistema capitalista de libre mercado e do proceso e da sociedade individualista onde agora a xente pode construir a súa crenza religiosa a carta. Collo isto do chamanismo, isto da Wicca, isto do hinduismo, yoga por aquí, e cada un nese pode facer como se fose un menú de degustación, construir a súa propia crenza religiosa individual. Isto é froito da sociedade actual, capitalista, individualista, onde xa incluso un pode configurar as súas crenzas. Por lo tanto, as crenzas religiosas, e en definitiva as crenzas máxicas, siguen vivas porque non son irracionais, só que teñen que ver con outras formas, non, de entender a realidade, e iso provoca que moitos destes obxectos se manteñan, e a vez, os procesos de globalización, as sociedades máis multiculturais, non, os procesos tamén da culturación que sufrimos, fan que se incorporen novos amuletos de outros contextos culturais. E como digo, pois agora moita xente leva pois un martillo de Thor, ou un amuleto chino, ou o gato oriental, non, para como amuleto, ou leva un on, un colgante dun on tibetano, ou calquera outra cousa, non? Pero seguimos vendo Mercedes con ferraduras na parrilla e seguimos vendo amuletos en todo lado. Que non é algo tampouco tan reciente, non? Porque
empezamos falando da figa. Pois, que saibades, hai un amuleto maravilloso que eu inclúo no libro como contraportada nesta viaxe un pouco de ida e volta, que é a penca de Balangadán. A penca de Balangadán, e creo que isto nos sirve un pouco así para pechar, é un amuleto maravilloso afrocaribeño, moi típico do Brasil, que está confeccionado con unha serie de obxectos metálicos que representan froitas tropicais que se lle atribuye propiedades curativas. Este que tengo eu aquí, vou a ensinar, porque así o vedes mellor, nada que amuleto. Bueno, pois, isto, según algunhas interpretacións, representa o barco dos esclavos, os anxos, todas as froitas que son protectoras, e a chegada dos emigrantes galegos a América e brasileiros fixo que nese proceso de sincretismo religioso se incorporase a este amuleto o noso amuleto da figa. E cando os emigrantes volvían do Brasil, traían estes amuletos para Galicia e entón, en moitas casas de Galicia, en moitos lugares, é relativamente doado atopar este amuleto, a penca de Balangadán, que é un amuleto de ida e volta que levamos nos a Figa América e nos trouxemos a cesta de froitas das religións afrocaribeñas configurando este amuleto híbrido que nos ven a falar pois, tamén deses intercambios culturais que hoxe en día pois, se acentúan, non? E tamén afectan a todo este mundo das creencias. Comentábame hai un tempo unha seguidora do Orgullo Galego que levaba vendendo artesanía máis de 20 anos e entre elas as figas e dicía que dende a pandemia vende máis figas que nunca. Pois ese que... Sí, claro, que o medo, o temor, a incerteza, a inseguridade reforza as crenzas deste tipo, non? Necesitamos algo a que aferrarnos, non? Entón, incrementa as crenzas religiosas e, por tanto, incrementa tamén as crenzas de carácter máxico, uso de amuletos e este tipo de prácticas rituais. Incluso tamén, igual, pois xente que non tivera, bueno, que non crese tanto nisto, non? Tamén nestes procesos que hai agora, que isto vai alén de todo isto, de resistencia cultural, de que hai xente pois que non acepta este proceso de aculturación, pois igual tamén incorpora a súa vida este tipo de elementos como unha ferramenta de autoafirmación da súa identidade, non? Sí, por suposto, son símbolos de identidade. Ao final, independentemente de que un crea ou non, pois eu sempre digo que o importante non, dos ritos non é a crenza, é a práctica do rito porque crea comunidade e reforza os lazos de identidade, independentemente de que creas ou non, non? Entón, ao final, levar unha figa, levar unha corna de bacaloura, ainda que ti non creas neso, é un signo de identidade cultural e unha forma tamén non, de diferenciarse e de mirar un pouco cara a túa propia cultura, non? E consumir os teus propios contidos culturais. Entón, eso tamén se dá. E como ao final non fai dano levar un ollo bao no peto, e como decimos, non? En Galicia sabemos que todo é relativo, oye, por si acaso, como mal non fai, pois bueno, claro. Cada un que libremente, pois, se lle axuda. Hai unha cousa, e con isto xa termino, en antropoloxía que chamamos a eficacia simbólica, non? E é o poder dos símbolos nun contexto cultural para influir na túa percepción incluso da realidade e iso pode incluso afectar a percepción da dor. É o que en medicina chaman o efecto placebo, non? Pois, bueno, ao final, se eu creo que alguén me pode botar o mal de ollo, que ten forza, que pode facer que a miña vida sexa desgraciada e tal, pero creo que con este obxecto vou impedir que esa acción me faga dano, pois igual consigo non somatizar ese estrés social de creer que o meu veciño me pode facer mal e estar tranquilo. Bueno, pois, oi, benvido sexa. Claro. Para rematar xa, onde a xente que nos está a ver ou que nos está a escoitar, onde poden mercar estes libros e se tes previsto facer presentacións o mesmo pois máis adiante? Pois o libro está editado por Aborigine Edicións, podes por aí o nome, podedelo mercar a través da página web de Aborigine Edicións directamente, se vos manda a casa, ou podedelo pedir en calquera librería do país, que con que yo soliciten ao distribuidor, que é o Consorcio Editorial Galego, pois xa lo mandan tamén a calquera sitio. Entón, librería ou directamente a nós, que o mandamos a casa,
na editorial Aborigine Edicións. E presentación, bueno, o libro saiu xusto antes do Nadal, fixemos unha presentación institucional que foi na casa, no Museo Casa do Patrón, e a miña idea é empezar, pois agora que comeza o ano, con as presentacións, porque durante o Nadal non houbo, a verdade, non houbo tempo, e tive tamén bastante carga de traballo, e digamos que esta presentación online en Orgullo Galego, pois, bueno, é a presentación de luxo para dar o pistoletazo de saída ás presentacións que pensamos facer. Imagino que empezaremos en Pontevedra, a título oficial. Si fixemos dúas representacións previas con dous colectivos sociais, un en Allariz, a par que unha charla, e outra en Castro Verde, pero digamos que empezaremos coas charlas un pouco máis organizadas e planificadas con tempo, pois agora a partir destes meses. Xa, bueno, avisaremos con tempo. Tamén, bueno, a xente se quere informar pode seguir tamén, pois, o que decimos hoxe en día, as redes sociais, o teu Instagram, Facebook... Sí, tanto no meu Instagram, Rafa Quintía, como no meu Facebook, ou no de Aborigine, Facebook, ou Aborigine Antropoloxía en Instagram, pois aí anunciamos tanto as miñas actividades como a actividades da editorial, ou calquera outra iniciativa cultural que desenvolva ou a título personal ou a título profesional no ámbito da empresa Aborigine. Pois dito queda, e animar a xente pois a poder mercalo, e, bueno, é un libro que quedará tamén para o futuro, igual que un pouco que busco con estas conversas, que queden fuxir un pouco desta instantaneidade que hai a día de hoxe no consumo de produtos de contido digital, non? E, bueno, é un libro pois que quedará tamén para o futuro, e nada máis, pola miña parte, darche as grazas unha vez máis por estar aquí, para benizar tamén por este libro, aínda que sei que non é nin o primeiro, nin o quinto, nin o décimo, levas moitos, e o gallá, bueno, poidan tamén sair moitos máis, e como digo, eso, darche as grazas pois poder participar novamente. No, as grazas a ti, primeiro, por ter a sensibilidade de facerte eco destes traballos do eido da antropoloxía e etnografía e a divulgación cultural, que é tan importante, polo traballo que está facendo dende Orgullo Galego, non, para divulgar e dar a coñecer a nosa cultura, porque moitas veces o problema deste tipo de traballos ou de investigación é que non chegan a toda a xente interesada que hai nestes aspectos, que non é mayoritaria, pero cada vez hai máis xente, non? Entón, ter unha vía de comunicación e divulgación tan potente como Orgullo Galego, pois para min é un orgullo, nunca mellor dito, e sabes que, bueno, cando queras, eu encantado de participar contigo de calquera destas iniciativas, charlas, debates ou presentacións. Así que, moitas grazas, moita saúde para todo o mundo, e moita sorte, e a ser felices, que é o que hai que intentar neste novo ano e nos seguintes. E a prepararse, que xa pronto chega o entroido. Xa chega, pero non queda nada, non queda nada. Queda unha semana. Sí. Semana para que empece. Pois sí. Pois nada, darche as grazas, e xamos de marchar xa, porque xa son as 9:15, e nada, seguimos en contacto. Chao. Gracias, unha aperta a todos. Apertas, chao. Bueno, pois agardo que vos gustase a conversa, que, bueno, que vos serase tamén interese, non, para poder mercar este libro. Como digo, esta conversa quedará xa subida no YouTube, hoxe a noite non, mañá quedará xa no iVoox e no Spotify en formato podcast, que é onde temos todas e onde temos máis conversas con Rafa. Como dicía ao inicio da conversa, temos sobre os ritos e crenzas de San Xoán, do Nadal, de defuntos, falamos tamén sobre os ritos do entroido. Todo eso está subido tanto en formato podcast como no YouTube, e sí que recomendo seguilo. Nada máis, dicir tamén que este xoves ás 9:30 estaremos en directo outra vez por aquí. Desta volta, un tema radicalmente distinto, que é a música. Vamos a falar cun grupo mítico do punk rock de Vigo e de Galiza, que é Escacha.
E tamén estamos preparando xa as cuartas xornadas de Entroido, que se desenvolverán tanto polo Twitch como polo YouTube ao longo de todo o mes de febreiro. Vamos a ter novos entroidos, vamos ter tamén persoas que nos van a falar xa de cuestións máis teóricas, pero que xiran igualmente alrededor do entroido. Pero mentres non chegan, sí que quero pois que nas nosas plataformas visitedes esas anteriores xornadas, a primeira, segunda, terceira xornadas entroido. Pasaron xa figuras como Rafael Quintía, Lidia Mariño, Antonio Reigosa, moitas outras persoas, moitos entroidos como pois Viana do Bolo, Vilariño de Conso, Laza, Maceda, Muros, Os Merdeiros e Vigo, o entroido de Samede, non vou dicir todos porque me vou a esquecer, pero hai moitísimos entroidos. Sí que vos animo a ver esas conversas porque é outro xeito pois, de poder coñecer ese traballo tan importante que fai a xente por todo o país e tamén coñecer máis da que posiblemente sexa a maior evento cultural, por dicirlo de algún xeito, que é o entroido. Nada máis, deixámoslo aquí. Moitísimas grazas por estar aí e moi boa noite. Chao.